Ola, sou María Castro, educadora social da Fundación San Rosendo. No noso día a día acompañamos a persoas con distintas capacidades, con historias e xeitos de ver o mundo moi diferentes. Persoas que nos amosan a importancia de poder conectar e de poder expresar o que sinten, aínda que as palabras xa non abonden. Neste camiño, a musicoterapia convertiuse para nós nunha ferramenta de moitísima utilidade. É unha ferramenta moi poderosa. Favorece o desenvolvemento físico, cognitivo, emocional e social. A música estimula a memoria, mellora a atención, axuda a recuperar o movemento, acouga en momentos de axitación e tamén acompaña nos momentos da soedade, xerando benestar. Sabemos que adaptar a música ao momento do día e ao estado emocional, tanto individual como grupal, pode transformar por completo o ánimo e a convivencia e a saúde emocional nos nosos centros. Por eso lanzámosvos un novo reto, que nos deseñedes unha proposta práctica e innovadora que nos axude a integrar a musicoterapia como ferramenta terapéutica no noso día a día. Desde a Fundación San Rosendo xa estamos agardando con moitísimas ganas todas as vosas propostas. Gracias, sorte e moito ánimo.